Barbanza Arousa aproveitou a súa presenza en Fitur para presentar a que será a súa oferta turística para este 2025. Fixo coa participación dos 4 alcaldes na presentación oficial que se desenvolveu no stand de Turismo de Galicia, nun acto no que, ademais da xerente Fátima Cachafeiro e o presidente Julián Bustelo, tomaron parte tamén o resto de alcaldes da comarca. No acto presentouse o novo vídeo promocional realizado pola entidade, co título Barbanza Arousa sempre quereremos volver, enfocado en dous valores fundamentais de destino, como son a fidelización do visitante e a oferta de desconexión da rutina aos 365 días do ano. Temos un destino acolledor aos 365 días do ano, un destino ao que calquera persoa se pode dirixir para desconectar, para frear da súa rutina habitual, para acoujar un momento, non? Que sempre se agradece. É verdade que creo que o temos todo, que temos que poñer en valor e o que queremos é apostar por un turismo sostible, non? Un turismo onde non queremos masificacións e queremos un turismo de calidade e o estamos conseguindo, non? Estar aquí en Fitur, a verdade, é clave para poder pois entrar en contacto con determinadas empresas que poden favorecer o desenvolvemento destes proxectos. Sabemos que a Barbanza é un destino que está en auxe, que cada vez temos máis turistas, pero tamén queremos que sexa un turismo ordenado, respetuoso co medio natural e, sobre todo, que tamén teña un impacto económico positivo na nosa economía. A Mancomunidade aproveitou a súa presenza en Madrid para recoller o distintivo de destino turístico intelixente, outorgado por Segatur, converténdose así na primeira entidade supramunicipal de Galicia en obter este recoñecemento. Este recoñecemento o que nos supón é facernos unha fotofixa de como estamos neste momento nos 5 eixes estratégicos dedicados tanto á sustentabilidade como á tecnoloxía como á accesibilidade, saber como estamos neste momento e ter unha folla de ruta de mellora daquelas cousiñas que podemos mellorar. Ademais, como estamos levando a cabo un plan de sustentabilidade e un plan de destino turístico intelixente a través de 2 proxectos europeos financiados con fondos Next Generation, todo isto é algo que é vivo, que se está movendo e día a día estamos mellorando en cada un destes eixos. Como en anos anteriores, a participación de Barbanza Arousa en Fitur completouse tamén con distintas reunións e mesas de traballo con turoperadores para coñecer de primeira man as principais novidades do sector e darlles a coñecer tamén o seu xeodestino.